Eu penso que é moi difícil decir cando un empezou a escribir, polo menos no meu caso, que foi o que levou unha escrita. E hai, ademais, unha serie de tópicos establecidos sobre este tema. Hai, por outra parte, de outra banda, hai quen o ten moi claro, pero non é ese o meu caso, non? O caso que os tópicos apuntan sempre á infancia, ou con moita frecuencia apuntan á infancia, non? As poetas xa moi feitos, que tuveron unha experiencia determinada na vida, a raíz de aí empezaron a escribir, non? Eu non o teño tan claro, non? Tampouco sei moi ben por que escribo, non? Sei que teño como un impulso dentro que me leva á necesidade de escribir fundamentalmente poesía, en da que escribín tamén prosa, xornalismo, crítica literaria, pero eu considerame ante todo un poeta, non? Sobre o tema da infancia, cecais chega unha época na vida en que un que non lembra demasiado da súa infancia, lembra máis ben ambientes, cousas, detalles, si é certo que non están moi alonxados da verdade os que din que as imaxes do poeta créanse na infancia, non? Eu o que si teño claro, ollando por resto da xente e por resto dos meus amigos, que a miña infancia, aínda que foi totalmente normal, doutra banda, por dentro foi diferente, non? Eu sentíame de algún xeito un neno distinto, non? Bueno, era exteriormente como todos, xogaba moito, corría moito, saltaba moito, era moi inquieto, pero pouco a pouco íbase formando unha especie de pouso sentimental que foi engadíndose a outros pousos da miña vida ata que, pois, cara aos 11, 12 anos empecé a perpetrar con un pouco de conciencia o que eran os primeiros versos. Para min a poesía está fondamente xunguida en xinanza, e depois xa falarei desto. Eu vexo hoxe os meus alumnos que alá pola primavera, cando falamos de Bécquer e de Rosalía, empezan a perpetrar algúns poemas, non? Aos 13 anos, aos 14, que penso que, se somos sinceros, realmente unha gran parte de nós perpetramos, non nos conservamos, pero si os fixemos moi enamoradamente, non? Eu creo que ese amor é o que permanece, non? Para min, aínda que xa se difundiu esta idea contra a miña vontade, difundiuse esta idea, para min a poesía ten algo que ver co despertar do sexo na persona. Non sei como, pero co despertar sexual da adolescencia si ten algo que ver a poesía, polo menos en min, non sei en outros, non? Digo que a experiencia de clase é fundamental porque, se ben cada un é libre de escoller a súa profesión, cada un é quen de facer o que lle guste, o que máis lle guste, pois uns dedicarse ao periodismo, ao xornalismo, outros dedicarse ás empresas de publicidade. Bueno, hai pouco tivemos o caso espléndido, extraordinario, de un rapaz que recollía a basura e foi premio Loewe de poesía, non? Entón, non se sabe moi ben a relación certa que pode haber entre un oficio e a poesía, non? Para min é fundamental a enseñanza, porque é a transmisión da poesía, que consiste en comunicar o esencial da esperanza, o esencial da experiencia, e tamén da esperanza, porque non? Ás veces. Consiste en facer como na clase, non? En levar da man ao lector, en levar da man ao alumno, ata que este pois
comunica, concentrar a experiencia que se quere, valga a redundancia, que se quere comunicar, non? Despois xa, unha pregunta que non podo respostar é cando explotou o galego nas miñas mans, non? Eu penso que foi en etapas sucesivas, que o levaba nos ouvidos desde a miña infancia no Ribeiro, que pouco a pouco fun tomando, non quería empregar a palabra conciencia, pero como unha especie de conciencia de que había unha lengua que a min me engallolaba, que me chía de alegría, na que tiña que escribir, non? Despois, na universidade, xa empezamos, fomos a primeira xeración que polos anos 62 empezou a recibir clase en galego, don Ricardo Carballo Calero, non? E iniciamos máis mal que ben o Atlas Lingüístico de Galicia, porque as fichas que fixemos tuveron que rompelas todas porque non servían, non? Nos, na nosa inocencia da adolescencia, pois a hora de elaborar unha ficha, por exemplo, as partes da casa, as partes do carro, etc., pois preguntábamos ao compañeiro como se chamaba. E así, pois para rematar deso traballo, pois copiábamos un dos outros e as fichas non serviron, naturalmente, non? Bueno, algo se aproveitaron, aprendimos a facelas, de bastante nos serviunos, non? A facultade foi moi importante porque eu decidime por fin pola filoloxía románica. Eu penso que son ante todo un romanista pola literatura románicas, non? Que foron as que máis me ensinaron. Publiquei os meus primeiros libros que amo profundamente. Teño que decir que son un poeta instalado nas dúas culturas. Foron en castelán, e o primeiro texto que arcellei foi un longo poema elexíaco a Celso Emilio Ferreiro, aproveitando que xa estaba escribindo As Cobras. Producime tal estremecemento a morte de Celso, que tanto quería e con quen falei tantas veces, que fixen ese poema que se editou independentemente, que se publicou o día da morte de Celso, que se repartiu gratuitamente no pabellón de deportes de Compostela, no que recitamos diante de 35.000 personas. Este fenómeno que non se volveu a dar na historia, solamente o podía producir Celso, non? Despois viñeron pouco a pouco os demais, ata o de hoxe, no que pois levo publicados uns 240 poemas en castelán e uns 550 en galego. Sei que estou cerca dos 1000, pero espero seguir traballando. Agora estou escribindo un libro de epitafios en galego, que é un libro perigoso porque ao lado de certos epitafios que tiran para a tristeza, hai outros que tiran para a carcajada e para o escarnio, non? Atopamos un no Ribeiro de un tipo que deixou un número de teléfono, o teléfono dibuixado na lápida, non? Bueno, así pasan os meus días, entre a miña familia, as miñas clases, as que me incorporarei pronto, e as miñas escritas, moitas lecturas e moito cine.